Gerardo Remedios, os abuelos de Alejandro, Marcos e Ana. E voulle empezar a facer unhas preguntiñas e eles van explicar cando empezaron a ir ao cole, cando tiñan uns 6 anos, penso, profesor. Gracias, Javier. Entonces, bueno, o primeiro de preguntar, a que anos empezaste a ir ao cole? Aos 6 anos, máis ou menos. Sí. Bueno, sí, aos 6 anos. Sí, son moi bien. Aos 6 anos, aos 5 a medio, máis tempo, sí. Tienes que falar un pouco máis alto para que o gravar, non? No, yo sei bastante ben. Non, que perron un poquinho porque preguntan que di. Claro, falar un pouco máis alto, 6 anos. Aos 6 anos. Vale, se non se miro cole. Claro, no vosso pobo había colexio. No meu, sí. E no teu, papá? Non había que ir ao pueblo. Ajá. E chamábase Era colegio? a parroquia, pero a pueblo. E chamábase colegio como aquí, ir ao colegio e chamábase No, ali no meu pueblo era cuarto da escuela. Claro, non era colegio, era cuarto da escuela. Bueno, cando chovía e nevaba, levábamos en coche, ou en bicicleta, ou en moto, ou ibades andando. Íbamos andando, con as galochiñas. Sabedes o que son as galochas? No, Que son as galochas, Marino? unhas zapatillas. Pois a ver, papá, explicar un pouco que son as galochas. Como? O que son as galochas, papá? Explica. De madeira. Sí. Feita de madeira. E que vos facía as galochas? Comprada de la... Pai. O teu pai facía galochas? Non sabe ya los. Moi ben. O teu pai... Había carpintero no pueblo tamén. Mira. Ajá. Bueno, pues a ver. Cando ibades ao cole, como tiñades que falar? En galego ou en castellano? Castellano. Castellano. Non era castellano. Falamos gallego tão pouco, unha cousa pouco non falamos aquí agora. Claro, pero estudiamos sempre os parientes. Pero estudiar íbamos castellano. Nada de profesores un gallego e outro decía, só digo. E o primeiro libro que estudiaches, como se chamaba? O silabario. O silabario. E despois do silabario, que estudiabades? Despois aí se me acordo da A enciclopedia, todo eso. manuscrito, que era malo de ler, pues sí, Claro, a ver, vamos enseñar... Vamos enseñar... Falar un pouco máis antes para que o gravar, papá. Bueno, mirad, aquí tedes manuscrito, podedes ir vendo, de vos, aquí, isto aquí, manuscrito, enciclopedias... O cartón, está ben. Marcos, Marcos, enseña. Oíste iso que dice a miña mãe, que era malo de ler o manuscrito? malo. E o meu pai dice que sobre todo o catecismo, non, papá? O catecismo tamén non metía bastante Había que catecismo. estudiar más catecismo. Catecismo bastante. Mira aí o catecismo. Ahora éramos moi religiosos. Bueno, vos para ir ao colegio tedes mochilas, verdad que sí? E vos tiñades mochilas, papá, como levabades esos libros? Non tiñamos nada. E lo que como levabades esos libros? Debaixo do brazo. É isto, que utilizadas, A papá? ver, non sei, ya lo digo. Sí, debaixo do Ya, brazo. ya amarrábamos. Atado coa cordinha, cambiamos por camiño, cambiamos por aí. Mira, utilizaban desto, ataban con unha corda, a ver, que coño, non sei, vení. Ataban con unha corda e había nenos que levaban unhas carteiras destas de madeira tamén, verdad? Os que podían levaban carteira, e os que non podían así, como o meu pai e a miña mãe levaban un atado destos, ataban como podían, verdad que sí? Sí, unha corda. E despois para escribir, que utilizabades? A pizarra, verdad? Ah, é para escribir pizarra e pizarrín. Enseña aí, papá, enseña. Aí que escribíamos. Agora vamos. O pizarrín. Esa é a libreta deles, a pizarra e o pizarrín, verdad? Sí. E que non utilizabades algo máis, papá? Traíamos libreta para escribir, ditado, copiar. E como facíades? E con que era? Non dicías con pluma? Con pluma e tinteiro. Como escribir tinteiro. Tinta. A veces que íamos, nos metíamos
No. Cuidado, Marcos. Deixámosle aí o dedo. Pizarrín. Bueno, e algo moi importante, facía frío nas clases. Caramba. Moito. Non había calibración, nin había nada. E como facía para quentar as clases? Que estaba a profesora aquí. Nada, hostia, era crucial. Estaba acostumbrado. Pero había algún método de quentar as clases. O Brasil. A Brasil levaba a profesora. Cuando iba a casa de un vecino, el pillo de la casa levaba a plena. Pillo de la casa de un vecino levaba a Brasil plena. Ai. Pero no nada. No había Brasil. E castigaban os profesores. Caramba. Moito. Qual era o método de castigo? Recibo la película de Bonilla. Mirade como castigaban os abuelos do Alejandro do Marqués de Ana. Como castigaban, papá? Poniéndolo de rodillas. Mirando con la pared. E salía de recreo. Non. Y algo castigado nada. Nada. Eso era castigado en la varilla. E despois, cando salía de recreo, papá, e a Ana, que xogos facía? A que xogabade? Escuitaron un xogo moi chulo que dice o meu pai. A ver, qual é? Rabichar. Cuatro lugas emplear. Ah, e que máis? As alfas, as filideras, bueno. Ali non tiñamos xogo ningún máis que iso. Ya, xogábamos así. E as atas, sabedes o que son as atas? É o pilla-pilla. Verdad que sí, papá? É que é o pilla-pilla, sí. O pilla-pilla, sí. A ver se podo preguntar máis. Vaya. Bueno, que anos deixaste o cole? Despois de todo esta que anos? Os 13, 14 anos. Por aí. Os 14 xa tiñamos que nos defender por nós. E para onde marchaste? Chegou a época da emigración. Tiveronse que marchar a casa. Sobre que anos marcharíades? O 17. E tú, papá? Eu vou te dizer que não está aí, porque ela vai. Para onde emigraste? Para un pouco máis alto. Francia. A París. Bueno, e ali como foi? Ah, E ali como foi a emigración? Como vos trataron ali? muy bien. Moi ben. Non entendíamos nada, pero facíamos por entender, era moi amables con nós. E bueno, como nos dependemos, podemos. Por exemplo, para ir a facer a compra, como facías dela? Así señalábamos as cousas e eles pues, facían por comprendernos. E así. O sea que foi, ao principio foi difícil. Home, con 17 anos, emigrando, sin estudio case. E como chegastes ali, tiñades alguén ou estabades solos? Vamos a ver que salimos. O sea, cando chegastes ali xa tiñades unha pequena... Pasaron peor, porque claro, Bueno, antes. não tinha España. Non llega máis, nós xa temos. O sea que vos fostes unha pouca axuda. Claro, con axuda. Unha axuda, non? Bueno, e despois o día a día, quantos anos foron ali? 11. 11 anos. Tedes vos recordos de Francia? Sí, eu estaba encantada, me gustaba moito aquí. Sí. Estaba moito aquí e a fala, todo me gustaba. Casastes vos ali tamén? Tamén. Tuvestes os fillos ali? 2 menos tú, 2. Menos tú viñas fabricada de ali, tú parecía Natalia. O sea que os recordos son vos, inda que migrastes, os recordos son vos. Son vos, e casámonos, tuvemos 2 nenos ali, bautizámonos ali, e así. Bueno, e despois o regreso a España. Por que regresaste a España se estaba a estar contento sen tanto? Pois mira, por vir, vivir que a familia un pouco, os pais que xa eran maiores, de cuidalos, e pois formar un poquinho de negocio, e así. Nicolás. Estades contentos de regresar a España? Sí. Adiós, chao. Yo tengo mamá Forcadas, ¿Eso es donde pertenece? ¿A qué ayuntamiento? Chantes de Queixa. O sea, que nin de Fío, de Chandesa de Queixa, non? Chantes de Queixa, mi filho. É que? Alta montaña. É que tedes vos recordo de Chandesa de Queixa? Sí, muchísimo. Hai
xente que renega de tal, pero os meus pais sempre recordan os seus pueblos con moita... Oxe, por hoxe siguen indo ali todo o que poden e máis, non? Os vosos pais tamén emigraron ou estiveron aquí? Sí. Estiveron na América. O sea que os vosos pais a América e vos a Europa. Así é. No Europa Non había esa vida. non había así como a América, o Brasil, Cuba, a Venezuela, todos estes países, vamos a todos. Sí. E tenes ainda familia por ali, por América? Sí. O sea que ao final a familia quedou tamén un pouco perdida. Primos carnales, seguramente. Primos carnales que viven no Brasil. Foron épocas difíciles. Sí, Así é a vida, non é a vida da agora, é a vida da antes. pero bueno, recordades... Pasado. Divertíamos. A mellor que agora, antes decíamos moito. Sí. Carnavales, en todos os sitios, falamos. E lo disfrazados. Muchísimo. Íbamos de pueblo en pueblo, pedíamos, dábamos chouritos de huevo, después hacíamos todo. Pagábamos muy bien. Íbamos fiesta en un pueblo. Bueno, ahora se queres preguntarlle vos algo, porque eu penso que por nosa parte Non hai moito que contar. a ver, Marta, pregunta aí. facede preguntas o que queirades. Veña, Marcelo. ¿Cuántos fillos tedes? Temos 3. Dile como se chama, mamá. A ver, chámase Manolo. Manolo, por qué? No, Manuel. Manuel, por que lle puxeches Manuel? Porque lle puxe Manuel, porque era o pai do meu marido. A siguiente, Herminia. e por que, mamá? Porque era o nome dunha miña irmá que morreu de pequeniña. E despois, Matilde? Matilde. No, equivocaste, Aquí, mamá. mamá. A ver, a segunda, Herminia, porque era a miña mamá. eso. E a terceira que esta, puxamos Matilde porque é unha miña irmá morreu de pequeniña, chamaban Matilde. Entón, tiñamos esta de Matilde. Todos os nombres veñen por algo, Todo Vedes? foi familia. Todo foi en familia. Non buscamos un nombre raro. Veña, máis preguntas. A ver, cogeramos que ganas de falar. ¿Cómo se llaman os vosos pais? Como se chamaban os meus pais? O meu pai chamábase José e a mãe Herminia. E os teus papás, como se chaman os teus papás? Manuel e Josefa. ¿Cómo chamamos os vosos? ¿En que ano naciches? Despois. No 45. En calo naciste? Sí, no 45. No 1945. Ah, no. No 43, no 45. No, os dous no 45. No, nacimos no Os dous no 45, levase nada. 2 veces. Marti, está ben? ¿Cuántos anos tedes? 71. Igual. Claro que nos levamos dos Vamos visitas. 2 meses. Diferencia. Coñecido. Veña, facede preguntas. Algún pregunta. A ver, Marcelo, a ver. ¿Cuántos irmãos tedes? Eu teño e el 5. Le quedan, no, 6, papá, con el 6, no. Bueno, eu non sei, pero con 6. Sí, nós somos 2. Alejandriño, ¿quieres preguntar? Pregunta, cariño. No pido preguntar. Tu me trova mal, pero ahora ¿Cómo se chamaban os vosos irmãos? Como? Como se chamaban os vosos irmãos? O meu irmão chamase Jaime. E o do Non Gerardo, teño moito. o Gerardo chamase Arlina, Brígida, Manuela, Concha e Gerardo. E Domingo. E Domingo e Gerardo. E falta un que era gemelo do meu pai, verdad, papá? Sí. Morreu. O papá tiña un irmão gemelo tamén. Sí. ¿Cómo se chamaban? Como se chamaba o gemelo, papá? Ah, Pues non me acordo como se chamaba. Mira, estou como as cousas. sí. Non me acordo. Non se acorda como se chamaba. Creo que se non sería José, pero non me acordo. ¿Cómo se llamaban las personas de la familia?
Pues a ver, non sei se te escoiteu a miña mãe, como se chamaba os vosos mellores amigos? A tua mellor amiga como se chamaba, mamá? Un que chamábase Lourdes. E o teu mellor amigo, papá? Ahora tú me digo, todos son iguales. Sí, pero tiñas un que mellor, non se chamaba ser. Todos eran iguales. Sí, hasta país. Amigos moitos, pero todos máis ou menos. Sigues tendo contactos con a tua mellor amiga? Tengo una amiga que fue a Miami. A máis. A Miami. A súa mellor amiga é a súa muller. Venga, a ver, Erika. Bien. Coñecíades de antes, cando en París, en Francia, onde estuvestes, xa vos coñecíades de antes ou non? Conocíamos de antes porque os pueblos casi tiñan un outro. Ahora como relación non ya podemos ver hasta en Francia. Non tuveron hasta chegar a Francia. A Francia, sí. Non conocíamos antes porque os pueblos hai pouco. Pouca distancia. Es una no sé. Era mal para llegar a la familia. Sí, pero bueno, despois as relacións para todo o Francia. Foi máis fácil alá que aquí. Increíble. E mira que París é lá, non é? Por eso digo. E pois ali nos encontramos. Ali nos encontramos, sí. Sí. De todas maneiras, o que lle teño ido falar é que, por exemplo, foron fai pouco a París e recordan un París mellor o de antes que o de agora. Verdad? Sí. Dice que estaba mellor o París de antes que o de agora. Ahora Porque está... na París estivemos aí 3 anos outra vez. Como de... En que diferencia? En que ven a melodía? Pois, si antes estaba moito... Cando estábamos nós, eu encontrei os jardines e todo moito máis limpio que xa ahora. Porque mesmo no que outro cadero terreno, antes había moi sucio, moi... Non sei, todo moi... máis abandonado. Os edificios tamén, dicen. Eu encontrei así un pouco máis abandonado. Cando eran pequenos, despois da escola, en que traballaban ao chegar a casa? No campo. Pero que facían, por Que exemplo? facían? Íbamos cos cabretiños e cos curdeiros e que requiñas. E así. Así era a nosa vida, por eso nos emigramos porque non había do que vivir moito no pueblo. Entón, pois, non nos gustaba ese traballo, entón decidimos a la larga. E marcharon solos? Solos. Marchamos solos. Tiñamos os irmãos, eu tiña o irmão ali, xa levaba ali 2 ou 3 anos. E ele, pois, tamén tiña os irmãos. E marchamos solos, decidimos marcharnos solos. Arreglamos papeles e marchamos. 17 anos, non? Con 17 anos, así que non éramos decididos e todo. E arreglaron algún tipo de papel para poder viaxar para lá? Sí, tuvimos que fazer o pasaporte, cando era mucho pasar. Nunca montáramos un coche hasta que fomos fazer un pasaporte orense. O donde estamos. Llevabais a carta de traballo, algo así teño oído falar. Bueno, e despois tiñamos a carta de traballo e a carta de civil, que era de policía. Era a que tiñamos allí. Sin a carta de traballo non podían a nadie. E sin a de policía tampouco podíamos estar. E a carta de traballo tiñamos que estar en cada cuando. Pero como tiñamos ali familia, pois puñeron os responsables e puñeron lá. Senón non podíamos traballar. Non me chega a carta, mentre non tiñamos os 18 anos. Pregunta. É así, é a vida. E que pensarían se ahora teñen que marchar os netos? Facer unha cousa que non sei se se sentiría despois de todo o que sabía. Porque se cuenta que non metíamos un dos francés que a falar só de francés. Que non podíamos fazer un cousa. Para traballar, para todo, para comprar. Pois para non defender na ciudad. Para defender... Eu ando un día, todo o día... Andrés. Todo o día perdida no metro. Levou un señor, el chamo señor, el día de un señor, que bueno, onde estaba servindo, levou a renovar a carta de señor, vamos, a carta da policía. E dixo María, foi a trabalhar, dixo, este verás hasta marchar tú sola para casa, que quedabas lexísimos, unha hora ao menos de metro. Así, pois, si, eu así, bueno, perdíme ali todo o día, por lá de panto, e finalmente, un negro. E le preguntei con que dirección, papá, que non sabía, en dirección vete da casa. Pero foi andando todo o día feliz. Porque eu cando salía por ali, aos domingos, ou iso, xa me salía con o meu irmão. O meu irmão, como xa policía, eu non me fijaba nada. Non me fijaba nada, e así me perdí. Cantos anos estiveras emigrando?
Mamá, cantos anos estiveron en Francia? E a volta que se dedicaron aquí? A que se dedicaron? Ao negocio, a unha granja de polos de cócteles. Compraron a nave, verdad? Empezaron con La un verdad, cero. xa estaba feita, hecha esa, compramos un corre. Arriesgaron porque o negocio ya non estaba empezando a arrancar tamén daquela. Si no xa arrancara, que non colaba. Chega o precio que están agora, que son menos. E mi cariño. En 40 anos está un pai. ¡Hala! Sí. Hala, que é? Observando. Claro, claro, definitivamente. Y te lo que no sabe. Bueno, pero tu abuelo es de No, meu abuelo é un pai traballa. O pai ou o abuelo que trabalha, mamá? Claro, trabalha en limpieza. Pois así foi a vida, así vamos. Veña, alguna pregunta máis? Tiñades bicicleta de pequenos? Eu non, e non sei andar os pés. Tu tiñas bicicleta, tu si non podes non. Sí, despois fizemos unha bicicleta. Bicicleta, que coche nada. Coche non tivemos desde que viñamos na Francia, que nin en Francia tampouco. O papá andaba en frente nunha moto, non, papá? Sí. Ah, bueno. Iba a traballar nunha moto. Aquí xa recibida éramos algo. E sacou o carnet de primeiro lugar. Así que imagínate. Venga, preguntar. Preguntarle algo. Antes parecen as galochas, pero estes nenos seguro que non saben o que son as galochas. Podedes explicar? Son zapatos de madera. Papá, explícale as galochas. Como se facían? Con pau para baixo. El pau viña de uns claviños. E por riba era unha peça de piel. Os zapatos que se acabaron. E depois me puña ya o pau por abaixo. O pau para baixo, que tiña forma de tacón, de eso. E depois puña o que hizo meu marido uns chinos destes así. Remataban os bebés, e depois puña uns claviños para facer ruido con eles. E para que non resbalaran. Para que non resbalara. Había donde compraron, sí. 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 Tía, pero costaba parte no día. Antes zapatos que estábamos pouco. Antes ponían galochas. Galochas. E moito nos gustaba cando íbamos facendo ruido con eso. Ya, había galochas de vender. Claro. Ainda as hai hoxe, claro. Sí, sí. Así foi a Non nosa había vida. dinero. Y luego, ahora los zapatos limpianse con crema. Y antes las galochas cuando se limpiaban. Con grasa de cerdo. Nos daban para que nos estropeara a pieza. Grasa de cerdo. O manteca de cerdo, como se quiere llamar. Manteca de cerdo. Eso no sabía, o da grasa de cerdo non sabía. Sí, chegamos a chegar galochas aquí a las cremas. Como chegamos a esta cremanera, pois... Pero también la boba, sí. Y cuanto más grasa lle botara, pues lo las galochas, ¿no? Mas a galocha non entraba tanta auga, Ahí está falta agua. Claro. Íbamos con o monte todo o día, cos cordeiros, cos cabritos, carvacos. Levábamos a merendiña, comíamosla no monte, nun murleciño aquí así colgado para baixo. Había lobos. Se había lobos, dicen, mamá. Había monstruos, e facía Había moito. Cuando estabades no colegio quitaron os areces da clase para ir Bueno, a... moitas veces ver cabacas. E cos cabritos, e cos mardenchiños. Tamén íbamos, botaban cara fora. E íbamos con eles. A ver, dime. Madecinas que son, madecinas. Madecinas. Os porquiños. Porquiños, somos porquiños. Os porquiños. Ah, E antes botaban cara fora e íbamos de tarde. Íbamos de tarde. Facían o pan na casa, verdad, mamá? Íbamos para na casa. Todo. Facíamos a mantenciña. es que eso
os tiñedes pequenos? Nada, tiñe máis que a billar, a porcas, esas cousillas. Ali antes non tiñamos xogo, non tiñamos xoguete ninguna. Xogaban aquí a porca, sí. Sí. A porca e a billar. Non sabe xogar a porca, como se xogaría? Que pa utilizaba? Papá, como se xoga a porca? Porque fizemos un buraco. E depois Fuera das verzas. Agora un Calquera. madeira, e levamos todos. Aí eu dicías que te mancaban as canelas, sí, papá. Pagamos Era como un estilo de hockey, pero sin ir a cabalo. Hockey, pero de... Claro, Si, meu pai recorda que se daba moito nas canelas e que se mancaban. Como iban así e tal, pois algún iba a parar a E pena. depois as tres enraias tamén, facíamos as tres enraias, claro, tiñamos coisas, pero facíamos na área, na terra, e xogábamos unhas bolillas, xogábamos as tres enraias. Cantos menos eran no seu povo? Oi, eso sí, xa non me acordo. Eran moitos ou eran poucos? No, ainda éramos, o pueblo ainda era grande, entón, agora xa non hai ni casa ni que pero antes sí, pero non me recordo. Porque íbamos de moitos pueblos, mamá, e as porcadas a... Non, só iba un pueblo, iba co profesor. Ah. O profesor levaba tres sobrinhos con ele. Obviamente non, éramos igual, non me recordo, non me recordo. E caramos, un hervito máis éramos. Comparado con hoxe, erades moitos. Éramos moitos, éramos ao menos Hoxe, Non hai nadie ali. un hervito, éramos ben. Hombre, veciños nas porcadas quedarán poucos, 2, 3. Non quedaron máis, pero era un pueblo de ao menos 50 ou 60 veciños. Agora quedan poucos, e isto que ali van fica xente todavía, porque os meus pais van cando poden, os primos tamén van, quero dicir que hai xente que volve ao pueblo, que lle gusta, e o meu pai ao seu pueblo, día sí e día tamén. no pueblo iba xuntábase cuatro pueblos, Ves? Nos éramos só. Yo se ainda se xunta xente porque van a xente de vacacións, a xente que está por aquí da volve. Os meus pais non é xente que se marchou e non volve máis, non. Eles volven todo o que poden. E así, andábamos moi ben. Siguen facendo pan ali no chao, verdad, papá? Sí. Ali no chao se de... Que un forno comunitario? Sí. Si, é un forno do coño. E nos comemos día sí e día tamén pan do chao, verdad que sí? No, a empanada e me comer. Sí, eles van de moito rollo, Porque que hai máis, aliviar non e tal. Sí. Siguen guardando as costuras, verdad, papá? E a mantequilla comprábala ou facían a do remedio? Como se facía a mantequilla? A mantequilla tiñamos vacas, teníamos las Non noches. fiquen estes nenos como se facía a mantequilla. A mantequilla xuntaban un montón de leite. E logo despois tiñamos un cántaro, estaba, eu chamaba a mantequilla. Aquí leite que era matar. Ou se comía, se tiraba para comida, se foi como falta de batería. E a mantequilla, pues a patar, se metíase un barro de mantequilla. Pero estábamos allá, como matarela. Eu ainda fixen fai pouco manteca. Que fixeche? Que eu ainda fixen fai pouco manteca. Hai que estar removendo hasta que se pon dura. Para xuntala, No, na Somoza. tiñamos vacas. E cocendo leite. E eu ordeñaba as vacas. Sin medo ningún, sin medo del demonio. E montaban os cabalos sin medo ningún a las montañas, e sin medo de ahora, sin medo de e eu ordeñaba 4 e 5 vacas que debía. Mamá, e logo. Hoxe estes nenos, cando chegaran a miña edad, até que faderes un barco. Eu do tempo do Alejandro xa iba car vacas como un neutillo que me daba ali polos pés, para baixo. Meu pai que ovelhas. E iba con 30 ou 40 vacas que tiñamos. Era un cabalo, eu montaba sin medo ningún, e vamos. E a pelo, ou en silla, mamá? E a pelo. Non como en silla, que tenemos ahora. E sin tantos catarros. E sin poñernos malos tantas veces. Antes estaban máis curtidos. E despois na montaña arreábamos os cabalos, era o padre que máis comía os cabalos. Era o que íamos. Ahora como vivía perdido no cabalo, que coche non había, e tanto arreábamos e o cabalo non tuvo a cabeza entre os dedos, tío. Estás mexando? Estás mexando? Mira cuántos pasamos, pues el neno, mira cuántos pasamos. Mandábamos cara aquí que era trigo, nenos pequenos, con cabello, a fazer cousinha. Eu fixe non tuvo antes de marchar para a maña, e me tirou toda a serie. O meu pai que era pensativo, como contando todo isto, volve a cabeza otra vez para atrás. Sí, e empeza... E vendían os produtos que tiñan de Vico e a nosa iniciativa esa feira ou non?
Sí, vendían mantequilla para un kilo de azúcar y 1 litro de aceite. E a mantequilla lle comíamos poucas. E viña a vender uns hueviños. Para comprar outras cousinhas, que era máis necesario. E un polo. Vender un polo. Unha casa. Vendías polo para comprar outras cousinhas. Pero a cambio de algo, non, papá? Claro, huevos que son un mantequilla, vamos a mantequilla, se la vendían para un tenía unha cousa, daba unha cousa. A vida antes non era para vender, salían da guerra tamén, a guerra era mucho, todo todo. E te facían carreira na escola? Facían carreira na escola? No, 45 non estaban moi repostos, sí. Te daban carreira na canteira? Non estaban moi repostos. Preguntan os netos se vos pegaba o profesor. Carrega nas maus, mamá. A loros. Ai, che, mira, Alejandro, sabes o que decías? Cando non éramos buenos, tiña así unha regla, así un pauciño, con él. E puñenos así por arriba, as maus, dice, por arriba da mesa. E pumba, e pumba, e pumba. Mira, se non pegamos. Sí, que non pegamos no dedo. Vai daño, claro. Claro. Non faríamos as cousas ou non libaríamos a cousas. Os profesores vivían ali, no pueblo. O meu non, vivía noutro pueblo. O pai vivía. Então, o profesor vivía no teu pueblo. No pueblo. O meu non. O meu viña do pueblinho de ao lado. E os que non vivían no pobo, como chegaban? Andando ou iban buscar algún vecino do pobo? Andando, que non había coche. Andando, cando había moita neve xa non vi. Porque non é agora, canto había muchísima Un neve. camiño malo. Si pero teñes que olhar para que son carne ou alguén do pobo, ou se iba buscar ao maestro nun burro ou nun cabano, Nada, e o levaba. viña andando. Era que viña, pero viña andando. E cando había moita neve, o temprano non viña, xa llevábamos por ellos. E outra vez que nos quitaban porque tiñamos que fazer outras cousas. O noso estudio moi pequeno. Era aproveitado. Aproveitaron, pero vendémoslo a miseria obligou. E a obligou, ya fomos salindo. Fomos cavilando no outro. Non fomos estudio, pero vivindo. Eu penso que se non delatalos hoxe pancha, si saben máis que nós, claro que saben, pero non sei se se decidirían para traballar con ele. Xa non levan ese ritmo de traballo. Eu traballei hasta 14 a 15 horas en París. E logo, o meu marido traballaba 15 días de día, 15 días de noite. Eu traballaba en Italia, viña a 2 da mañá ou 2 da noite marchaba. Traballaba nunha fábrica, non, papá? De que? Nunha fábrica de que? De coches? Non. Claro, non era de coche, non era de coche. Era de motores, sí. Igual sí, Carlos. Igual ainda existe. Como se chamaba? Bernardo todo. Bernard Motor.